Bueno, para una fuerza como María Pontevedra es un gran éxito estar aquí, llegar hasta aquí. Cuando iniciamos nuestro camino, hay un año y medio, había mucha gente que nos decía que en Pontevedra no era necesaria una candidatura de confluencia popular y que mesmo no tenía sitio una candidatura de este tipo. Pero creo que a fame de transparencia, a fame de participación, a seivas en políticas sociales, en políticas de empleo, ausencia de servicios básicos como saneamiento o transporte, alentaron ao nacemento e a expansión de María Pontevedra. O proceso de construílo, de construir a nosa candidatura e a nosa forza política irmandounos con candidaturas irmás, falaba antes de Ourense en Común singularmente e tamén de María Atlántica, e sabemos que todos somos necesarios porque os cambios profundos non poden darse sen forzas transformadoras e esas forzas teñen sempre que dispoñer de capacidade suficiente para elaborar pensamento colectivo. Con esa vontade se organizou esta xornada de reflexión alrededor da chegada do clamor das prazas ás institucións, que chegou entre outros con Podemos e tamén entre outros con nós. Niso andamos agora na construción dun ideario da rebeldía para o cambio, que non é o mesmo que os idearios dos apaños para o recambio. Sabemos que a ideoloxía cotiza a baixa. Todos recordamos aquel que dicía que un gato negro, un gato branco importante era que cazase ratos, ¿no? Cando falaba de ratos, eu creo que todos deberíamos ter o temor de que estivese referíndose a maioría, a todos nós. A ideoloxía tampouco cotiza no ámbito da política municipal, porque se di que o que lle preocupa aos veciños é que as rúas estean limpas, que cando abren a villa da súa casa saia auga e que cando necesitan desplazarse dun lugar a outro pois teñan un autobús á súa disposición. En todo caso, aínda que se cadra a presenza da ideoloxía é menor no ámbito da administración máis próxima aos cidadáns que son os concellos, non deixa de ser importante. Si un goberno municipal concede o uso das prazas aos bares para terrazas, está privatizando o espazo público. E aí hai ideoloxía, non? Si un goberno municipal ten os servizos básicos, como pode ser o lixo, a auga, o guindastre, o mantemento dos xardíns, a axuda no fogar, si eso todo está privatizado, aí pensamos que tamén hai ideoloxía. Si o estamos obrigando os veciños a que resolvan os problemas básicos de xeito individual, tamén hai unha ideoloxía que é a que lle dá as costas á maioría social. Marea Pontevedra nace para facilitar que ese cambio de devolverlle á institución máis próxima a todos pois sexa posible tamén na nosa cidade e sen deixar de ser unha forza municipalista non quere ser unha forza estritamente localista e por iso participamos dunha maneira crítica no proceso da configuración das candidaturas de En Marea nas eleccións xerais. Digo que o fixemos críticamente porque ese proceso creo que non bebeu do modelo das candidaturas de confluencia das municipais. E agora estamos ante o vindeiro reto electoral en Galicia, que se non hai que repetir tamén eleccións xerais, serían as eleccións para renovar o Parlamento Galego e, polo tanto, a Xunta de Galicia. E creo que nos estamos aplicando unha vacina que nos vai permitir chegar a esa campaña electoral guiándonos máis polo modelo que significou e que tivo éxito nas eleccións
municipales con las candidaturas, las diferentes confluencias, que por lo propio modelo de En Marea. Queremos que cualquiera construcción que fagamos entre todos, pues que rexa a horizontalidade, perdón, en todo o proceso. Creemos que é básico que acertemos na fórmula coa que nos presentemos ás eleccións autonómicas, porque temos a ausencia de darlle a carta de despedimento que sería procedente a Núñez Feijóo, porque... é o campeón das retalladas, que as iniciou 4 anos antes que o noso veciño Mariano Rajoy no goberno central. Retalladas en educación, en sanidade, en dependencia, e mesmo no principal sinal de identidade noso como colectivo, como povo. Tamén se falou da plurinacionalidade nunha palestra anterior, que é a nosa fala, non? Que a temos case nunha fase terminal e que mereceu e segue merecendo o maior dos desprezos por parte do señor Feijóo. Con Feijóo subiron o paro e a emigración, e el asistiu a esas subas dunha maneira absolutamente pasiva, coa mesma pasividade que asiste a baixada demográfica do país, e que fai perigar o futuro de Galicia e o futuro dos galegos. En cambio, o que conseguiu, está conseguindo, e pensamos que vai dar froitos nos próximos meses, é unir a todos os galegos na súa contra. Temos na retina todos as imaxes da manifestación que reuniu a máis de 200.000 persoas en Vigo contra a privatización da sanidade, non? Por un modelo que se está aplicando no Hospital Álvaro Cunqueiro, que era o que querían aplicar tamén en Pontevedra si se desbotaba o Hospital de Montecelo e se ia a crear un novo hospital, a construir un novo hospital en Monte Carrasco. Uniu a xente pola defensa da sanidade pública contra él. Uniu tamén o leite, o sector lácteo de Galicia, que encheu durante semanas as prazas e as rúas de moitas das cidades, fundamentalmente do interior de Galicia, contra a agresión a ese sector. Falando de que Feijóo está conseguindo que nos unamos todos os galegos e que esteamos xa a piques de darlle a carta de despedimento. Falaba do sector lácteo, falaba da defensa da sanidade pública, tamén hai que falar da pesca, non? De esa gran movilización nas ruas de Santiago do mundo do mar galego, da xente do mar galego, da pesca e do marisqueo, na que, por certo, participaron os últimos moicanos da pesca da ría de Pontevedra tamén. Evidentemente, sobran motivos para votalos, e moito recordamos aquilo que dicía Castelao, de que as sardiñas volverían se os gobernos quixesen. Nos queremos que volvan, e queremos fundamental votar con B ao goberno do señor Feijóo. Bueno,
están esos motivos que tenemos todos los galegos y en Pontevedra tenemos un motivo particular que o de Ence, ¿no? Mañana va a vivir a Pontevedra por primera vez Mariano Rajoy, que un señor que presume de ser pontevedrés e que será a primeira vinda que teña a nosa cidade desde que o declaramos persoa non grata, porque deu moitos motivos para Pontevedra. Isto en Pontevedra, sabémoslo todos, pero non está de máis recordalo para xente que ven de fora, non? Ence instalouse ocupando 600.000 metros de terreos roubados ao mar nun lugar que non por casualidade se chamaba Os Praceres antes da presenza de Ence nel. Eso fixose en virtude dunha orde ministerial do ano 58 cando aquí había un dictador que podía decidir por todos sin que ninguén pudese protestar ante as súas decisións. Despois desa concesión que se lle fixo ao veciño máis molesto de todos os pontevedreses a finais dos anos 50, sabíamos, desde que entra en vigor a lei de pesca, a lei de costas, que é unha lei de progresista no ano 88, de que concesións como a de Ence tiñan o seu horizonte de actividade limitado ao ano 2018, porque esa lei establecía 30 anos máis para a presenza de industrias dese tipo en concesións públicas como a que tiña Ence. Con ese horizonte, no ano 2001, privatízase a empresa que empezou sendo pública por sabendo que a compraba que dispoñan de 17 anos máis de actividade e comprándoa por un prezo de saldo que era de 230 millóns de euros, o equivalente a 230 millóns de euros. Por certo, cando se privatiza, están Aznar de presidente do goberno, Mariano Rajoy de vicepresidente do goberno e Rodrigo Rato de ministro de Economía. O sea, pensade que trío é o que, entre outras cousas, nos privatiza a empresa nese momento. Bueno, pues Rajoy ten oportunidade de presidir o goberno no ano 2013, sendo el presidente do goberno e Areas Cañete, o ministro do ramo, fan unha contrarreforma da lei de costas que abre a porta a posibilidade de ampliar concesións, de prorrogar concesións como a de Ence. E agora, co goberno en funcións, ese señor pontevedrés acaba de regalarlle a Ence 60 anos máis de presenza no borde litoral da ría de Pontevedra. E xa sabemos todos que iso implica a contaminación do mar, a contaminación da atmosfera e, evidentemente, a contaminación paisaxística, comprometendo en gran medida o atractivo turístico e o desenvolvemento turístico de Pontevedra. E iso faise cando Ence, na última década, declara que xera recursos no ano 2010 por 57 millóns de euros, no 2011 por 46 millóns, no 2012 por 21, no 2013 por 40 millóns, e no último balance anual, que é o 2015, declara beneficios de 50 millóns de euros. Entón, aínda que sexamos de letras, botamos contas e decimos unha empresa que xera beneficios de 40 ou 50 millóns de euros cada ano, se lle estamos regalando 60 anos máis de presenza no lugar que ocupa, cantos millóns son os que lle estamos metendo nos petos os donos desa empresa? Pois eu, aínda que sexa de letras, saen entre 2.400 e 3.000 millóns de euros máis. Por lo tanto, creo que estamos ante o que ven sendo un bocalote e a pesta, non? E coñecendo o pano, porque vemos como actuaron no caso Gürtel
na Púnica, en Taula, en Aquamed, na Caixa B do Partido Popular, pois a pregunta que se fai Marea Pontevedra é quen leva nesa prórroga de 60 anos a celulosa na vida de Pontevedra o 3%. Xa estou rematando, reaccionamos a esa tremenda agresión a todos nós, declarando a unha única persoa non grato na nosa cidade, para que o saiba, ou máis que nada, porque non ten outros efectos máis alá dos estéticos ou dos morais ou dos simbólicos, pero era importante facelo para decirle que non será nunca recibido con noso aplauso e con noso mellor dos sorrisos. Bueno, nos declaramos a ese pontevedrés persoa non grata aquí e el o que fai é reunirse coa dereita extrema europea este luns en Bruselas e declarar non gratos a centos de miles de refugiados que tiñan a vida. Foi a primeira forza en 29 mesas da cidade e nas outras 70 foi a segunda forza nestas eleccións. Quero dicir que Mariano Rajoy, o Partido Popular, sacou en Pontevedra o 32% dos votos, cando en Marea sacou o 26%, o PSOE o 20% e o Bloque o 6%. Sumando as forzas de esquerdas, danos o 52%. Eu creo que, ainda que se xa de letras, 52% é máis que o 32%, bastante máis que o 32%. Quería simplemente xa, para rematar, recordar que estades aquí activistas de Pontevedra e de outras cidades de Galicia, que están concelleiros de las distintas candidaturas de confluencia, que están parlamentarios en Santiago e nas Cortes Xerais, e que todos sabemos que o cambio é preciso e que o cambio é que facelo entre todos nós e en todos os ámbitos. Nas Cortes Xerais tamén, e por iso en Marea presentou xa unha iniciativa para revogar a prórroga de 60 anos a ENCE na Ría de Pontevedra, que por certo, na medida en que calle un goberno de progreso, de procambio, que eu creo que debería irse abrindo paso, ainda que algúns se sentan obtusos que en 80 días non lles dese tempo de saber que coa compañía que buscaran era imposible porque non daba aritmética formar un goberno, si no prazo que empezou a correr a partir do día 1 deste mes se chega á conclusión porque entran nunha vía de racionalidade que ten que entrar, se chega a conclusión de que é necesario non frustrar a posibilidade dun goberno de progreso e dun goberno de cambio, pois os días desa prórroga a ENCE estarían contados. Tamén quixera pensar que ese novo goberno de progreso e do cambio faga que tamén estean contados os días da nova gran desfeita ecolóxica que pende como un perigo sobre Pontevedra, que é o Monte da Fracha. Nós estamos co colectivo de Salvemos a Fracha, nós cremos que unha agresión como a esa non é razonable neste tempo. Eso si fose como cando a primitiva concesión a ENCE en plena dictadura, entenderíase, pero agora eso non o entende ninguna persoa que pense en termos de sustentabilidade e que pense en termos de defensa da natureza. Creemos que tamén será un dos compromisos que teña que asumir o goberno de progreso, o goberno do cambio. Finalmente,
quiero rematar lembrando unos versos de Luis Cernuda, que un poeta que recomiendo frecuentar a todos, que cuando decía: la revolución renace siempre como un fénix en el pecho de los desdichados. Yo creo que empezó a renacer hay 5 años en las plazas, cuando o movimiento do 15M elevó a, fundamentalmente, as novas xeracións, pero tamén a xente de xeracións anteriores que crían a necesidade de un cambio profundo. Empezou ese renacer da revolución no peito da xente, e tardou un chisco en conseguir a expresión política diso, porque era un movimento baseado no espontaneísmo, pero esa expresión política xa está presente nos concellos, está presente no Parlamento Europeo, está presente nas Cortes Xerais e vai estar presente, evidentemente, tamén no Parlamento Galego e na Xunta de Galicia. Queda moito traballo por diante, por facer. Nós non chegamos aquí para darle unha man de pintura ao edificio, á casa, sino que chegamos para quedarnos e para facer unha casa nova na que todos esteamos máis cómodos, e basicamente a maioría social estea máis cómoda. O noso compromiso é coa transparencia, o noso compromiso é coa participación, o noso compromiso é coa defensa do público e tamén coa decencia. Somos a marea, somos as confluencias da decencia, e os nosos compromisos son a nosa fortaleza fundamental. Encefora, e moitas gracias.